¿Qué tengo que hacer para participar en la Feria de Empleo que el Gobierno de Galicia va a celebrar en Buenos Aires? ¿Y qué puedo conseguir? Respondemos. As feiras de emprego vanse a desenvolver tanto en Bos Aires como en Montevideo. En calquera delas vamos a encontrar tres áreas diferenciadas. Unha primeira de atención e información personalizada, unha segunda de exposicións colectivas, de charlas, conferencias ou talleres de participación, e nunha terceira donde se vai a levar a cabo a selección directa dos candidatos a un posto de traballo. Vas a poder contactar coa representación de centos de empresas galegas cos postos de traballo que están a ofertar e mesmo participar na obtención de 200 postos de traballo concretos que levan incluído un programa de acompañamento económico tanto no regreso como no establecemento en Galicia. Este é o programa Retorna Cualifica Emprego no que te deberías inscribir previamente a asistir á feira. Polo tanto, non esperes máis, inscríbete xa en calquera das feiras en Bos Aires ou en Montevideo para virte a Galicia con un contrato de traballo firmado.